Estamos esta mañana de domingo en Noia, en esta vila mariñeira preciosa, onde estamos facendo actuacións moi importantes. Estamos en marcha para comunicar Noia en 20 minutos con Santiago. Estamos empezando a regeneración da ría, unha Noia que quero que sexa un espello das vilas galegas confortables, con calidad, con bienestar. Tivemos un mitin moi interesante, moi agradable, moi apasionado por parte da xente. Noia é sempre unha boa plaza, aquí a xente anímase moito e acompaña moitos mítines. Estaba abarrotado o Coliseo e logo pola tarde tiro para Monforte, o corazón contrario da Galicia interior, ese Monforte que tivo tempos de esplendor fai moitos anos coa entrada do ferrocarril e que ora o volve a ter e volverá a ter, non? Monforte, donde quero falar do reequilibrio, da cohesión e da igualdade de todos os cidadáns. E un domingo donde quero empezar a semana pedíndolle o voto á maioría dos galegos, para que me den toda a forza para levar adiante este proxecto que responde á maioría do país, con autonomía, coa forza, sin ataduras, con ningunha atadura que non sexa o respeto a cada galego e a cada galega, aos seus desexos e aos seus soños.